A reparación de distintos puntos de luz que se atopaban estropeados ou o acondicionamento dos camiños interiores con grava foron só algunhas das obras realizadas estes días. A finalidade destes traballos non era outra que deixar a instalación nas mellores condicións posibles, de cara a fin de semana, na que se celebra a festividade de defuntos e todos os santos. Vimos de arreglar a capilla que tiña, metía moitísima agua, fixemos arranxos para evitar a entrada de agua, estáse procedendo ao seu pintado interior e adecentando a capilla que estaba, a verdade, que en moi mal estado. Vimos tamén de arreglar aquí un acceso na parte sur, aproveitando que fixemos o tema do aparcamiento asfaltado desta zona, pois tamén un acceso peatonal con unha serie de accesos en escalón e, estamos co tema da iluminación, que tamén estaban moitas bombillas fundidas e, estamos arreglando tamén as farolas e, a nosa intención é de cara ao ano que ven darlle un gran arreglo e posta en vista este cementerio para a visita dos veciños de Boiro e que sea un entorno agradable vir aquí ao cementerio municipal, non? O Concello decidiu ademais destinar a un operario municipal a estas tarefas, como se facía antigamente, para que se encargue durante todo o ano de todos os arranxos que necesita o cemiterio. O que puxemos desde que estamos no goberno a unha persoa única exclusivamente como centro de traballo aquí o cementerio municipal para o mantenimento diario deste cementerio, porque non había, quer dizer, no seu día sí que había un encargado, pero nos últimos anos non había, e nos o que fixemos é rescatar outra vez unha persoa que estea no mantenimento diario. De cara xa a fin de semana, o Executivo acordou tamén unha serie de medidas para garantir o controle e a seguridade no Camposanto. Así, as instalacións estarán abertas de 8:30 da mañá a 10:30 da noite, dende venres ao domingo. Tamén se intensificará o control para evitar as aglomeracións e se fará cumprir coas medidas de seguridade e protección, como son o uso obrigatorio de máscara, o mantemento da distancia social e a hixiene de mans.